Radio Click, a Europa que enamora. Ola, bos días. Somos Diego, Xaquín, Cibrán e Alba. Hoxe, desde a Radio Click do Instituto Xelmírez I, imos a contarvos de forma moi sinxela a historia da moeda en Galicia. En primeiro lugar, imos a dicirvos de onde ven o concepto do que na actualidade chamamos moeda. A moeda axúdanos a comprender múltiples datos das sociedades humanas, como a linguaxe, cultura, movementos de persoas, diferentes reinados, gobernos, etc. A palabra moeda ten as súas raíces na palabra latina moneta, que originalmente facía referencia ao templo de Juno Moneta en Roma, onde se acuñaron as primeiras moedas. Co paso do tempo, a palabra moneta asociouse co concepto de diñeiro en moitos idiomas, como o inglés, onde se converteu en money. Isto demostraba como o diñeiro foi un elemento integral na historia da humanidade e como foi a súa evolución na sociedade ao longo dos séculos. En segundo lugar, hai que indicar que antes das moedas había premoedas, é dicir, anacos de ouro ou prata que servían para facer trocos en calqueira intercambio comercial. Antes de incidir na evolución das moedas en Galicia, é necesario facer unha parada conceptual nas seguintes partes que ten unha moneda. A numismática, ciencia que estuda as moedas, indícanos que as partes dunha moeda son anverso, reverso, bordo, campo, ceca, exergo, grafía e tipo. Outra cousa fundamental é coñecer a técnica coa que se facían as moedas. Eran basicamente dúas, martelado e moldeo. Estas técnicas foron avanzando ata convertelas nun proceso industrial como é hoxe en día. Para ir entrando nesta terceira parte, adentrarnos en materia, as primeiras moedas acuñadas en Galicia foron as chamadas decaedra, é dicir, un escudo circular na parte posterior da moeda propia da zona galaica. A maiores, ao tratarse dunha cerca móvil, pénsase que ademais de Lugo tamén pode estar en Braga e en Astorga. As primeiras moedas en Galicia foron ibéricas e romanas e atoparse nos castros galegos, seguramente procedentes de incursións guerreiras realizadas no século II e I a.C. Avanzando un pouco no tempo, entre os anos 29 e 19 a.C., Augusto acuña o seu busto chamado tipo, no anverso das moedas. Neste momento había 3 tipos de moedas, que eran os estercios, duponcios e ases. O material empregado era o bronce. Consérvanse moi poucas moedas desta época. Entre os anos 409 e os 711, a península viuse invadida polos suevos e os visigodos. Nesta época acuñáronse o que se deu en chamar sólidos suevos. Debemos indicar que as moedas utilizadas por estes dous povos eran os tremis de ouro romanos, cuxo valor era 1/3 dos sólidos romanos. Por iso se denominaron sólidos suevos. Imos agora a adentrarnos na cuarta parte desta emisión, a denominada Galicia Alto Medieval, datada entre o ano 711 e o 1230. A invasión islámica da península no ano 711 trouxo consigo a implantación do seu sistema monetario, que se fundamenta en 3 moedas principais: o dinar de ouro, o dirham de prata e o filús de copre. A moeda árabe ten como característica que non hai imaxes nin no anverso nin no reverso. Aparecen lendas religiosas e durante os séculos 8 e 9 nomes de gobernantes, califas e outros personaxes. Desde a moeda baixo imperial romana, as moedas dan un salto importante ata o século XI, coas moedas de Alfonso VI. Este rei nace no ano 1072 e morre no ano 1109. Por outra banda, o grosso das coleccións numismáticas medievais correspóndese a pezas entre os séculos XI e XV, fundamentalmente a coroa castela-leonesa ou o Reino de León. A dobra de ouro de Fernando II alcanza o seu maior auxe a partir de Fernando IV. Destes monarcas, xunto con Sancho IV, hai exemplares de moedas acuñadas en billón, pepións e cornados. Pedro I, 1350 a 1369, instaurou o Real de Prata, que foi a unidade do sistema monetario español ata mediados do século XIX. Coa morte de Pedro I, comeza o reinado da Casa de Trastámara con Enrique II, 1369 a 1379, con quen empeza a acuñarse o cruzado, considerado como moeda mala, de baixa calidade, pero de alto valor de cambio. O sistema monetario viviu cos reis católicos un período de transicións do medievo á modernidade. Só chegada ao trono entre os anos 1474 a 1516 realizan dúas importantes reformas
monetarias no ano 1475 chamada Concordia de Segovia e outra no ano 1497 chamada Pragmática de Medina del Campo. O sistema monetario instauraron no ano 1475 determínase que a unidade monetaria común do ouro sexa o excelente ao dobre castelán, que seguía o sistema económico da doura. Xunto as emisións en ouro, acúñase reais de prata e maravedís de cobre, ambos os dous cos seus correspondentes múltiplos e divisores. Na reforma de 1497, os reis católicos tamén emitiron por primeira vez moedas de billón, aleación de prata e cobre, brancas. Nesta etapa introdúcese na moeda a marca de emisario. Consiste na iniciais do nome do encargo de vixiar que as lei de liaxe utilizada para a moedación fora correcta. A quinta parte desta viaxe é a moeda. Despois dos reis católicos e pasando por Juana I de Castela, Carlos I e Felipe II, é dicir, o período comprendido entre o ano 1504 e o 1598. A moeda máis característica deste momento é o maravedí, coas armas de Castela no anverso e as de León no reverso. A sexta división vai desde os reis Felipe III, Felipe IV e Carlos II. Felipe IV ordena en 1626 o cesamento da cuñaxe dos maravedís, limitándose a reselar emisións de cobre anteriores. O reselado consiste nunha serie de marcas no anverso e reverso sobre as moedas de diferentes valores de maravedís, modificando o seu valor con incremento ou desvalorización, segundo os casos cun afán recadador como derradeiro obxectivo. A séptima parte é a moeda que se usou na época de Fernando VII, é dicir, entre o ano 1809 e o 1833. Será durante a Guerra de Independencia cando se acuñen as primeiras moedas que levan inscrita a palabra peseta. Chegamos, por tanto, ao último bloque no que Isabel II, que gobernaba España entre os anos 1833 e 1868, realizou dous grandes cambios. Por unha banda, as lendas parecen en castelán e a cara da raíña evolucionando coa idade. O 19 de outubro de 1868, por decreto do goberno provisional, nace a peseta como unidade monetaria única, sustituindo os reais e os escudos que circulaban por España, só 20 días despois do destronamento de Isabel II. Unha cousa curiosa é que no ano 1927 a moeda de 25 céntimos aplícaselle un taladro, sendo a primeira moeda perforada na onomástica da península. A peseta seguiu tendo validez ata o día 31 de decembro de 2020. O día 1 de xaneiro de 2002 comeza o euro en España. Esta é a moeda que temos neste intre como moeda de circulación legal e normativa en toda Europa. E, por suposto, a mesma que en Galicia. E xa para rematar a nosa intervención, agradecer que nos escoitástedes e lembrar que o Museo Provincial de Lugo ten unha das mellores coleccións de España. Polo tanto, invitarvos a facer unha visita polas súas dependencias. Esta colección, na actualidade, ten máis de 10.000 moedas e medallas. Lembrade que o único día que está pechado é o luns e os festivos anuais autorizados. Sen esquecer que a entrada é gratuita. E, sen máis preámbulos, tanto Alba, Diego, Xaquín e Cibrán despedímonos por hoxe. Moitas grazas pola vosa compañía e pola vosa atención. Podedes seguirnos na web do IES Elmírez 1.